Por certo, que López Campos tamén salientaba que hoxe no Pleno presentará unha pregunta ou unha moción en canto a unha situación, alo menos, chapuceira, segundo as súas propias palabras. E na liña de seguir traballando en positivo e con ganas de aportar cousas interesantes e proxectos fundamentais para a Estrada, pois o Partido Popular retoma este, digamos, inicio de curso político con unha grande cantidade de deberes. Nos, desde logo, queremos facer un traballo de oposición constructivo e a nosa intención pois, é seguir aportando a nosa visión estratégica e de conxunto do que consideramos que é pois, beneficioso e bo para os intereses da Estrada. En esa línea, pois, como ben saben todos os ouvintes, pois, esta noite temos o Pleno da Corporación Municipal, que, como ven sendo habitual, pois o equipo de goberno debe de estar a outras cousas máis interesantes. O Partido Socialista e o BNG deben de ter asuntos moito máis importantes que debatir, que, como sempre, pois presentan un pleno totalmente vacío de contido e prácticamente sin ninguna información, e o cual pois, nos preocupa, porque eu creo que estes 2 meses de verán, o mes de xullo e o mes de agosto, foron meses con unha carga informativa importante, foron meses nos que, desde logo, pois, se avanzaron en proxectos fundamentais para a Estrada e, desde logo, desde meses nos que parece que o Partido Socialista está intentando buscar como único responsable o Partido Popular da situación actual da Estrada. E, desde logo, queremos poñer un punto de partida diferente, queremos rebaixar un pouco o que é o clima político e buscar ou intentar buscar o consenso entre forzas políticas que debemos de estar unidas en aspectos fundamentais. Eu quero avanzar os pasos que se van a dar nestes últimos 4 meses do ano en proxectos fundamentais, como pode ser o tema do segundo xulgado na Estrada, como pode ser a ampliación de Pérez Biondi, como pode ser a autovía a Santiago-Estrada, e en esa línea estamos traballando e facendo as xestións diarias nas diferentes consellerías para que eso sexa unha realidade. Por desgracia, o goberno municipal non está a facer os deberes e, por lo tanto, paradóxicamente, curiosamente, é a oposición e o Partido Popular o que ten que estar xestionando constantemente a diario para que esos proxectos que en 4 anos con o goberno do Partido Socialista do BNG na Xunta de Galicia non foron capaces de avanzar prácticamente nada, pois que agora vayamos a contrarreloj para intentar apuralos o máximo posible e que a Xunta salde a denominada deuda histórica que ten a Administración Autonómica castrada. E nesa línea nos plantamos nun pleno no que as nosas iniciativas deben de ser en positivo e debemos falar de, en primeiro lugar, esas grandes obras e tamén do que entendemos que debemos de denunciar. Debemos de seguir denunciando o noso total desacordo ca forma de xestionar os fondos que chegaron de Madrid, que non xestionou o goberno municipal, sino que chegaron de Madrid. Quero recordar 3.800.000 euros, prácticamente 700 millóns de pesetas, que o goberno municipal está derrochando e tirando por toda a xeografía do noso concello. E en esa línea o descontento xeneralizado que están producindo obras como as obras dos xardíns municipais ou as obras da Praza Martínez Anido, que en vez de ser obras dinamizadoras e que potenciaran e desde logo que a inversión que se vai a cometer preto de 50 millóns de pesetas en cada unha destas obras, un total de 100 millóns en estas dúas obras, o único que está creando e deixando descontentos polo camiño. E en esa línea xa denunciamos no seu momento a adxudicación da obra da Alameda a unha empresa que non tiña ninguna experiencia, pero sí unha certa afinidade política co goberno municipal. E agora os efectos desa adxudicación estánse a ver con que a empresa ten paralizadas esas obras porque non ten material suficiente para poder traballar. É lóxico e razonable que unha empresa que non se dedica a facer obra non teña os acopios necesarios para poder acometela. O que non é lóxico é que o goberno municipal contratase esa obra a esa empresa que desde logo non ten ningún tipo de experiencia e que tuvo que cambiar a súa finalidade, o seu xeito social, 15 días antes para que lle puderan adxudicar directamente esa obra. Esa é a forma de funcionar deste goberno e ese é o papel que lle toca de fiscalización á oposición. A obra de Praza Martínez Anido, todos sabemos cales son os descontentos que está xerais, os descontentos xerais que hai no entorno da praza con todos os comerciantes e a asociación de comerciantes que está nese entorno que non comparte esa reforma e desde logo que non foron consultados, o cual nós queremos denunciar tamén. E algunha situación como pode ser
pois a obra, o derrube en Caño Sifón, que 6 meses despois dese derrube sigue estando exactamente igual, e eu quero recordar na última etapa do Partido Popular cando en 15 días se solucionou un problema moi parecido e a oposición criticou día tras día o retraso na execución desa obra. E agora vemos que pasan os meses e o derrube en Caño Sifón sigue exactamente igual e a situación con un grave risco para os peóns e para as persoas que viven en ese entorno, non? E, finalmente, pois na liña de buscar unha constructividade, e eu creo que é importante buscar unha legalidade no que son os aspectos de contratación. Eu creo que se produce ou se está a producir un grave erro na contratación das plazas para suplir o sistema de recaudación antigo por un sistema de recaudación municipal, e nesa línea propoñeremoslle ao Goberno municipal que aplace esa contratación por defectos de forma, defectos profundos e importantes, e desde logo que poden provocar a nulidade dese proceso de contratación. Por lo tanto, recomendamos, ou vimos a recomendar, e espero que o Goberno entenda a nosa recomendación, de que pode perxudicar a un gran número de persoas que están presentando esas plazas, que están adicando un gran esforzo para poder preparar esas oposicións e ter unha praza en propiedade de funcionario municipal. Eu creo que en esa línea o Partido Popular debe de anunciar ou debe de denunciar cal é a situación na contratación.